Bueno, vamos a ver, primeiro gustaríame aclarar a miña ou como eu entendo o traballo como intérprete, non? Porque se cadra estamos acostumbrados a pensar que o intérprete é aquela persoa que actúa, que interpreta en escena e que nun momento dado entra nun proxecto no que alguén lle dirá que vai facer ou que ten que facer ou tal. O ideal sería que participase de todo eso que pasa antes de comezar a traballar en escena. Me adelantaste un poquito. Yo te iba a preguntar cuán creativo es el trabajo del intérprete, precisamente por esta visión que pueden tener algunos, que es básicamente alguien que tú pones a ejecutar algo. En el caso de Chévere me queda claro que no, que desde la dramaturgia ya hay una participación activa, hay un estado de opinión de tu parte y de todos. Pero sí que me digas cuán creativo puede ser el trabajo del intérprete. Bueno, moitísimo, moitísimo. De feito, creo que é o máis bonito do traballo, non? Porque sempre temos idealizado ese momento de contacto co público, do aplauso e tal, sí, pero eu creo que unha persoa intérprete de escena ten outros momentos nos procesos creativos de aportación de creatividade que son saudables, que son eses momentos difíciles onde dis, que teño que entrar e non sei que facer diante dos meus compañeiros, non? Pero, por outro lado, tamén é un espazo moi seguro. Nós, por exemplo, traballamos moito ca improvisación, é dicir, non é que participemos, o sea, eu non me refería tanto á dramaturxia, senón á decisión do que imos facer un espectáculo que conmemora os 20 anos do afundimento do Prestige, non? E do que supuxo para a sociedade galega. Esa decisión. Despois a dramaturxia, digamos que a construción de como vamos a ordenar o que contamos, eso ven, sobre todo está na man de Xesús Ron, e despois é algo que se construe cas aportacións dos intérpretes. Xesús ponnos tarefas, non? Mañán traede a descripción de non sei que, ou vou vos pasar estes audios, e mañán traedes unha proposta. Contádenos aquí o que escoitastes, non? O resto. E cando, xa no propio ensaio xa te das de conta de, isto, estando ali en chándal co resto, xa ti como intérprete do proxecto notas, isto vai ir, isto vai quedar, isto tal, porque é algo que percibes, non? O teatro é, cando funciona algo, ti síntelo porque é verdade, non? Veño pingando. Cuidado que te cae bien los tamén. Sí, bueno, non importa, da igual. Esta temperatura, este clima. A xente moita abonda, xente toma o mundo, xente moita noite. Bueno, hai que dicir antes de nada que a operación esta de traslado, de desvío do evento cultural foi todo un éxito. Parabéns á organización por ter decidido a tempo, porque na Quintana está chovendo a mares. Eu veño dali, chove a mares e a mareas. Falando do tema, hai que dicir tamén que isto de Compostela aberta como metáfora está moi ben, pero está mellor Compostela coberta. De feito, eu considero que mellor un intérprete que aporta en esa fase, que non que sexa un excelente intérprete. Non hai que ser, a veces, un actor ou actriz maravilloso. Porque desde aí se está interpretando tamén. Exactamente. Que non solo se está construyendo un personaje, sino se está construyendo un tema, un espacio. Claro, quer dicir que ao final interpretar un papel pode o facer calquera, non? Bueno, non sei. Sí, eu creo que sí, non? Quero dicir que non ten ninguna... O sea, dáselle unha relevancia ao que é a interpretación que eu considero que non debería ter. Claro, lo dices tú. Perdón, que estaba tan a gusto que dixen que teño aquí. Aí é lo que le echen, claro. Pero quere dicir que non, o sea, hai moitas máis responsabilidades compartidas detrás de unha interpretación e ao final, cando ti faz un personaxe que a xente aplaude moito, hai que recoñecer que non é só teu,
porque todas as aportacións, polo menos no caso dos que eu levo feito, non son meus únicamente. Eu, evidentemente, aportei e estou aí ca miña presencia, corpo e voz, non? Pero que hai traballos, aportacións dos demais que apuntaron, que foron axudando a debuxar, a construir, e ese traballo en Chévere facémolo en conxunto. O sea, que es un trabajo creativo muy en colectivo. Sí, sí. Vale. Tú tienes un abanico grande de mujeres que has interpretado, pero interpretaste a un hombre, ¿no?, en Testosterona. Debo engadir que, non sei, agora que están xa as moléculas activas dentro do meu corpo, que curiosidade isto. A testosterona transmítese pola pel, polo simple contacto entre persoas. Bueno, ti tranquila, que o noso contacto foi enormemente fugaz, non vai pasar nada. E bueno, isto pois non estou inventando eu, claro, isto pois ten aquí un prospecto que o explica, vale? Por certo, aquí van ir pasando explorei cousas. A miña masculinidade a través dese personaxe. Non? Exercicio recomendable para todo o mundo, totalmente. O que ten de terapéutico, non? A práctica teatral, creo que neste caso aínda se duplica. Chámome Francisco, son canteiro. Que? O chollo que traes? O chollo duro como pedra. Eres autónomo ou estás en empresa? Eu carto negro, nena. Estou para que os do paro e toda esta xente me joda os cartos. Espérame no bar da esquina, este. Arrancaba aquel espectáculo con un concerto dun grupo punk, concretamente aquí na Coruña. Fíxonos moi feliz que unhas señoras saíron, isto non é teatro ni es nada, non? E entón, encántanos, non? Crear esa confusión e tal. Encántanos que a xente que ten unha idea preconcebida do que é o teatro, pois que quede... Sí. Entón, isto gustanos, non? E tal. E así foi, e exploramos eso, e despois, ao longo do espectáculo, íbamos transformando, pero a xente sempre con dúbidas, mesmo xente que me coñecía de sobra, pero entón estás contando a tua historia, pero, o sea... É increíble a reacción do público. Isto é algo que me fascina, como intérprete. Que a xente confunde, o sea, está comprando unha entrada, vai ao teatro, vou ir tal día a ver esta obra de teatro, está anunciado como un espectáculo de teatro, compra unha entrada, intérpretes, Patricia de Lorenzo, e resulta que teño dúbidas, ¿no?, de si o que me contaron aí, pero Patricia, pero entonces... pero é verdade ou é mentira, como é? O sea, isto é algo, o sea, é moi tierno. O público acepta isto bueno, eso es culpa tuya y de tu interpretación también. Non sei, eu creo que... Yo te iba a preguntar justo eso, tú empiezas tu formación con apellido Lorenzo. Manuel Lourenzo. Manuel Lourenzo. No sé si hacías en ese tiempo todavía un teatro un pouco máis clásico. Sí. Bueno, te estabas formando en cualquier caso. Sí, eu tiña 18 anos, 18, o sea, empecé a facer teatro no instituto, eu son desta cidade, da Coruña. Lo sé. E empecé a facer teatro, o sea, deixei o mundo do atletismo, non que era bastante mala, e entón vin unha obra de teatro do grupo de instituto no Salvador de Madariaga e eu entrei nese grupo de teatro. E despois daí, pois, empecé a facer un curso de dobraxe, no? Porque sabes que aquí que se dobran as películas e tal, e foi onde coñecín a Manuel. Bueno, xa eu asistía como espectadora á sala que promovera tamén Manuel Lourenzo, a Luis e Anne, que estaba na rúa Alfredo Vicenti, e era un espazo moi chulo. Recordo ali que iba eu cunha amiga e non nos alcanzaba os cartos para pagar a entrada, que nos deixaron pasar igual, bueno, moi ben, non? E entonces, bueno, pues tiña interese por ese mundo, estaba aquí a Escola Dramática Galega de Manuel Lourenzo e fixen aí algún curso de formación. Estando aí, avísanos de que hai unhas probas para o Centro Dramático Galego en Santiago, acudo e cóllenme. 19 aniños, muller emancipada. En algún momento a ir a la Sala NASA. Sí, e dentro deso eu debín como traballar nun par de espectáculos do Centro Dramático Galego, facendo ese teatro. Sí, creo que é Salomé, unha das primeras que viste. Salomé era de Chévere. Salomé, por eso te digo. No, Salomé fíxose, era unha coproducción dos primeiros tempos do Centro Dramático Galego, sí. Pero aí estaba Blanca Cendán. No, digo que estabas como espectadora. Empezamos, me acordé porque estabas hablando del público y cómo el público se deja seducir demasiado fácil, ¿no?
Y entonces te vi a ti como espectadora, Salomé. ingenua, hace años. Entonces que tú No Teatro decías, Rosalía de Castro vi esa función. claro, Estamos no sé si estamos ahí, pero sé que estabas viendo, no sé si Salomé o algo, pero que viste aquel cartón de Camel inmenso, Sí. y que habían cosas que ya tú decías, bueno, pero esto sí ya o sea, esto ya es más directo. Esto Claro, máis natural, ya, non? Más natural. O sea, para min, ir ao teatro e ver a chévere, e ese teatro, ese cartel de Carmel, ou outro que viña navegando nunha Claro, es que tabla de chévere surf, hace mucho dixe, esas cosas. Isto é o que me interesa, non? Claro. Non aquelas escenas interminables, ca interpretación toda así de lado, sin dar la espalda, berrada, pois non, a mí gustame isto. Vou explicar brevemente. Resulta que este chico era un socialista de base, un ninguén. Que se pode dicir que gracias a min, pois foi collendo, vamos, altura e comendo algo do pastel, para entendernos. E foille moi ben, pero así como lle foi moi ben, despois foille moi mal. E foi cando eu lle dixo, mira, adiós. Porque, a ver, así de clarito lo digo, para quien non me conoza aún. Salud, dinero y amor, hostias. Dinero, dinero y dinero. Porque mira, con dinero tienes ya la salud garantizada. Isto é o que me gusta, non? É o que me interesa, foi algo, un instinto natural. Levoume cara aí. E despois, anos máis tarde, pois, entrei na Sala Nasa a ver un espectáculo. E recordo que todas as persoas que fun marcharon do espectáculo, eu quedei, fun ver Big Bang. E xa, a partir de aí, ao pouco, pois, empecé a establecer contacto con integrantes da compañía, e nada, xa, pouco a pouco, pois, pasei a formar parte dun dos elencos de Chévere. Y te subiste con aquel mantel, ¿no? Ah, sí, pois non outra noite, sí. Sí, Era, vexo que te liches o dar. No, me comí esto que, claro, pues ya te digo, no llegué al final porque además me estaba interesando tanto que iba tomando notas que digo, no puedo ir a esta velocidad porque no voy a llegar. Claro. No recuerdo qué era. Son imaxes que van quedando. Claro, ¿no? son imágenes. Esas... Y como yo soy una espectadora tardía de Chévere, porque lo que llevo en esta ciudad es la edad de mi hija, 14 años, he visto todo lo que he podido, tengo la deuda de Nevermore, que además dicen que sonoramente, además de todo lo que implica, ¿no? Ojalá lo repongan. Pero bueno, a lo que voy. Como todo, a mí me quedan imágenes también, porque claro, así lo voy construyendo en la medida que he ido leyendo. Creo que esto era un mantel de Navidad o algo así. Entonces, sí, me gustaría también enfocar a veces la cosa de un lado más personal. ¿Qué relación tiene Patricia de Lorenzo con todos estos rituales de Navidad, la familia, toda esta noria, de que incluso el verano, la playa? A nivel personal, ¿cómo vives tú eso? Bueno, porque eso es otra interpretación de la vida. Totalmente, sí. Digo que me desconcerta bastante a pregunta. Gústame porque non esperaba unha pregunta dese estilo, non? Eu son dunha familia bastante desarraigada, non? Quero dicir, a meu pai saiulle un traballo estando eu na barriga de miña nai, eu son a terceira de 3 irmáns, eles viñan todos da zona de Ourense, viñeron para aquí, eu nacín aquí, e digamos que eu non teño o sea, somos conscientes de que a nosa familia pois non era aí, manter eses lazos, non? Cas familias de orixe e tal. Entonces, considero que son dunha familia así con certos desarraigos, non? Non teño contacto con curmáns, con primos, tíos, o sea, moi tal, non? E despois, hai cousa de, son 23 anos xa, pois coñecín a que hoxe é a miña parella, non? Aquí é o caso totalmente contrario, estamos falando dunha familia grande, grande en número de irmáns e grande en número de tribu, non? Aí hai unha tribu. E eu, que tiña as miñas ideas preconcebidas xa en determinada altura da vida, pois como a inicios que tiña 30 anos, non? Pois non vou ter fillos, non vou ter, tamén polo meu traballo e tal, e as miñas circunstancias, pois
xa casi unha decisión tomada, non? Eu non vou ter fillos, eu paso destas cousas, festas familiares e tal, non? O sea, tiña a miña vida construída así. Pero todo isto, ao atoparme con esta outra realidade, pois cambiou, e claro, non me iba a resistir, non? Le llamas esta outra realidad. Sí, sí, deixeime absorber, e comigo tamén, pois, os meus pais, non? Familia así un pouco máis directa, non? Sobriños e tal, non? E despois tamén decidín reproducirme, teño 2 fillos, que teñen tamén esa querencia. Eles son, por exemplo, non como fun eu, eles teñen esa querencia do encontro familiar, senten un vínculo real, non? Ca súa tribu. E isto é algo bonito. Entonces, bueno, despois, cousas como Nadal, para mí son momentos odiosos do calendario, pero teño a todos en contra na casa. Todos en contra. Ai, vente a la mía. Entonces, tal, e hai que facer, e non sei que, e hai que comprar, e como vai ser o Nadal. Non, para min é unha representación máis do consumismo a tope, non? E incluso creo que teño tido algunha discusión seria sobre o tema. Pero na miña casa, a casa onde se fan as comidas, onde se fan os encontros, e eu iso é algo que disfruto moito. Yo non sei por que intuía que eres una, vamos a decir, más libre pensadora, ¿no? Que todas estas estructuras tan marcadas son sí, sí que o son, Tú además gestionas muchas cosas de Chévere, además de toda la parte creativa. Como dices tú, somos una compañía de éxito. ¿Cómo se ha llegado allí, lo primero? Recuerdo una entrevista que te hacen que tú dices, bueno, y sorprendentemente somos Premio Nacional de Sí, sí. Premio Nacional de hoxe o día que non nos explicamos. Paradójicamente, claro. Sí. Una compañía que hay que estar muy pendiente cuando se hace algo porque sabes que te vas a quedar sin entradas, que tiene 25.000 y más de espectadores, que ha tenido tantas trabas locales. ¿Cómo llega a...? Bueno, eu creo que o que hai detrás é moito traballo, é un proxecto, o sea, un obxectivo, non? Un obxectivo que vai encaixando as cousas que pasan no camiño, pero que hai un proxecto, digamos, de modelo de compañía, un proxecto, chamémoslle tamén empresarial, porque nós vivimos disto, somos unha empresa. Entón, é unha aposta por ese proxecto. O sea, as persoas que nos dedicamos en exclusiva a compañía somos Xesús Ron e máis eu. Sempre o digo, pode soar un pouco forte para alguén, pero se Chévere existe é porque Xesús Ron e máis eu decidimos que seguir con este proxecto. Porque con todas as variables, non, de eu traballo aquí, chamaronme para aquí, agora vou facer tal, pois é difícil, non? Entonces, tanto el como a min tivemos unha aposta determinante, o sea, e determinada, non? Nos vamos a apostar por isto, non polas nosas carreiras individuais. Esta é a nosa filosofía e creo que o que hai detrás é esa determinación. Con todas as dúbidas que nos poidan asaltar polo camiño, non? Porque a veces, claro, faz de todo. Hai veces que estamos con compañías novas, non? Tío, que nos facemos de todo, evidentemente hai algunhas tarefas que fomos delegando, que pagamos a outras persoas para que as fagan por nós, pero xa as fixemos nos antes, non? E chegou un momento tamén que, claro, que a vida profesional e a vida persoal confúndense, porque estás todo o día eso, non? Entón, bueno, quizáis agora entramos nunha etapa na que tes máis, bueno, non sei, eu levo así un par de brans pois máis relaxada de traballo, non, con as funcións soltas e tal, e hai veces que me encontro, e sempre temos que facer, non? Pero digo, esta sensación tamén é un pouco extraña, non? A miña parella, que tamén é digamos, do sector artístico, pois nos bloqueábamos no noso calendario 15 días do verán para estar cos nosos fillos, non? Sendo a nosa unha vida na que compartimos moito cos nosos fillos, que non foron a guarderías, non foron a non sei que, co apoio familiar que tiñamos, e nos, o sea, sendo artistas, todos os días comemos na casa, o sea, non foi unha vida de teño os fillos, teño que andar buscando onde os meto esta semana, a próxima e tal. Porque los dos son artistas. Eso pasa así, non? Nos disfrutamos moito desa infancia. E entón aí tamén era máis importante e obrigado a xestionar. Hoxe en día son xa unha persoa adulta, outro un adolescente con autonomía,
onde o que temos que xestionar, pois igual son 4 días para estar os 4 xuntos e nada máis, non? Entón, todo isto, esa exixencia de ter que planificar así tanto, pois tamén vai baixando. Entonces, pois nada, ahora cada día un pouco desos períodos, pois vas vendo, pois mañán fago isto, mañán fago tal, e bueno, aparte agora o que nos tocan tamén son as persoas maiores, non? Sí. Son eses ciclos, van así, nós témolo claro tamén. Así es, esos respiros y esa ahora ya no era descansar, ahora vienen los de arriba. Sí, pero todo isto hai que ver como algo, unha oportunidade maravillosa. As persoas maiores son enciclopedias viventes, non? Entonces, bueno, eu creo que é satisfactorio atender, escoitar, coidar, o sea, eu son desto, non? Os coidados, non? E creo que é do máis importante que debemos manter como cidadáns, coidar dos demais, a ti mesma, pero tamén aos demais, e isto danos beneficios a nós tamén. Sí. A ver, que nos fuimos por ahí. Bueno, me hablabas de tu pareja, entonces me viene también la música. Tu faceta también, ya no solo como intérprete actoral, sino una vez Mercedes Peón me decía, no, pero es que ella canta bien, no solo que canta, sino que canta bien. Entonces, háblame de la voz, de la voz como instrumento, pero también de la voz, de esa verdad, ¿no? De esa colocación de la verdad que tiene la voz. Sí. A ver, eu hai uns anos atopeime nunhas conferencias, bueno, de identificación de todo aquelo que participa cando emitimos voz. Ajá, interesante. E entón, para min foi o primeiro achegamento desde un punto de vista fisiolóxico. Foi a primeira vez que vin falar deso desde ese punto de vista e non sobre conceptos abstractos de como tens que utilizar a voz e tal. Entón, bueno, eu, formación musical non teño ningunha, nin idea, non sei o que é unha nota de solfeo. E isto foi, para min, totalmente revelador, porque é como si ti tens que apretar este bíceps ou apretar este puño, non? Estáse falando de músculos, de estructuras e de cousas que se poden tocar, palpar, ver en vídeos, o que sexa, non? E entón, pois, descubrín que aparte de cantar, que sí, eso pois será para outra vida, non sei, un proxecto musical, que sí, a min gústame cantar, gústame transmitir con cancións, a xente di que canto ben, isto é algo que ven herdado da miña familia, teño unha irmá que canta de maravilla, meus pais cantaban moi ben, meu irmán, o sea, todos temos sentidos de afinación e cantamos ben na casa. Pero, bueno, tamén me gustaría atopar cal é a miña música, ou que debería cantar eu, sobre isto teño sempre moitas dúbidas, non? Entón, que deberías cantar? Sí, que me corresponde cantar a min, non? O sea, quero dicir, non sei, repetir o que outros xa fixeron, o sea, bueno, sempre está aí, non? Algún día, pois non sei, quen sabe, igual fago algún proxecto específico sobre eso, pero a clave é que canto, non? Ainda escoitei hai pouco un disco que fixéramos con un músico moi querido daqui coruñés, Marcelino Galán, pois Xacobe, a miña parella, máis eu, era o trío que se chamaba La Tirana, e era un proxecto así medio electrónico que fixo el coordenador, e cantábamos boleros e tal, non? La Tirana, bolero, eso es cortavena ya, un punto cortavena. Escoitei outro día a grabación, que además un sello alemán, recordo que flipou co proxecto e publicaron o disco e non sei que, eu xa despois perdín a pista da historia, pero hai veces que poñen algo en Radio 3, cada certo tempo escoito un tema de La Tirana aí. Lo voy a buscar, non conozco. Bueno, sí, está guai, é bonito e tal, pero digo, eu, igual que no teatro, pois eu teria que facer a miña música tamén, non? É dicir, estar cantando nun escenario algo meu, entendendo meu como dos que estamos ali, non?
non replicar Sí, o que outras persoas definitivamente fixeron. tú eres una intérprete Claro, con las riendas de Con las tus riendas, personajes. exacto. Porque os boleros que eu canto aí xa están cantados, Claro. pero con maravillosamente Y le mellor. pasó a otra gente, además. Claro, entonces, pues bueno, nada, e despois a voz como instrumento, isto tamén é algo que me interesa moito, non? Porque moitos personaxes, esas improvisacións das que falábamos antes, pois é a través da voz que empeza a proposta, moitas veces, non? Ajá. Eu cando, para os intérpretes en xeral, de calquera cousa, pero de teatro tamén, máis especificamente, debemos observar a xente. Nos deberamos ser estes especialistas na condición humana, non? De ter esta escoita, que non é só auditiva, que é de outro tipo, non? E ti sentas na rúa e empezas a observar, e aí é onde vas construindo, non? Eu non é que os personaxes que eu fixera están concretísimamente inspirados, copiados dunha persoa, é casi unha composición de, sí que recordo a primeira imaxe, pero resulta que despois ten unha variación, non? E todo isto nace da observación. E a voz tamén é algo a escoitar e a observar, e para min é Sí. fundamental, Ajá. sí, como se fala, o sea, a larinxe é un esfínter que reacciona a todo, como calquera outro esfínter que temos no corpo. O medo, a vergonza e todo isto, para min é básico esa información. Non sei, igual, por exemplo, un actor ou actriz que está interpretando unha escena en que alguén sinte vergonza, que o fai fantásticamente, non sei se é consciente de, o sea, por onde se achegará esa persoa a eso, pero cando, o sea, a composición dos movimentos do que pasa aquí dentro, para min é fundamental para como está unha persoa segura de si mesma, unha persoa insegura, feliz, triste, avergonzada, medoñenta, todo eso, a información que pasa aquí, Claro, me eso parece era lo que te básica. preguntaba con la verdad de la voz. Así está bien, es natural, como tú quieres. Ay, espera. María del Carmen Refojo López, a señora Carmen, que era veciña nosa da Coruña, que nos traía ovos da casa. En Canarias, Guadalupe Fernández, que era gobernanta do hotel no que traballaba en Lanzarote, era de Ourense. Un señor alemán que se chamaba Hans. Sitios interiores. Es que claro, estoy aquí, hablando de Lanzarote, contigo en gallego, con estas luces. Es que me bloqueo un poco. Es mucha cosa para mí. Claro, eso era lo que te preguntaba con la verdad de la voz. Me imaginaba que tú tienes mucha relación con eso. Pero bueno, quero dicir que formación reglada non teño ningunha, é todo pues, de intereses, de cousas que me foron interesando Pero bueno, e la tal. información reglada nos va a dar una serie de datos Exacto. que me interesa más eso que me estás diciendo, en la calle o en el bar o en... Claro. E en relación á voz, perdón, agora, eu concretamente, e en Chévere tamén, pero eu máis concretamente estou na fase do silencio, porque, bueno, gran parte dos exercicios de voz deben ser feitos en silencio para identificar o que estás facendo en cada momento, non? Porque cando percibes, porque o son non te confunde. Ti, se consigues percibir o que estás facendo con todas esas estructuras, é cando entendes o que está pasando, non? Pero, agora, a partir do último proxecto de Chévere, Helen Keller, a Muller Maravilla, Ah, claro, aí te... pois estamos no mundo da lingua de signos. E entón eu encontreime cunha comunidade que descoñecía completamente e que é a das persoas xordas. E estou inmersa no tema da lingua de signos
que non é que as persoas xordas sexan silenciosas, ni moito menos, que son ruidosas, fan ruidos, emiten sonidos, e os ruidos que se fan ca boca son necesarios nesa comunicación, non? Pero quero dicir que de repente que me encanta, non? É un mundo, non? É un mundo. Totalmente, un mundo no que estou sentindo así que vou entrando e cada vez me apasiona máis, o sea que do ruido nos estamos metendo... Lo que para uno ya es ruido, claro. Claro, claro. Y esa pieza, ese espectáculo, tiene así también subyace el tema de los cuidados. Que me gusta que de alguna manera esté en la pieza, sin que se llame cuidados, pero... Sí, sí, de feito aquí... Ahora todos vamos con las agendas, ¿no? Bueno, ahora hay que hablar de la salud mental y ahora hay que hablar... Bueno, yo un pouco con esa programación... Claro. Bueno, aquí ahora o que toca falar é da accesibilidade. Inclusión e accesibilidade, no sentido de que hai unha lei que entra en vigor o 1 de xaneiro de 2025, as profesionais das artes escénicas, como o resto da sociedade, temos que poñernos as pilas para que todo o mundo poida acceder a consumir produtos culturais e a formar parte profesionalmente das estructuras que facemos creación con diñeiro público e sin diñeiro público, non? Pero, quero dicir, máxime aquelas que traballamos con cartos públicos, ten que poder entrar toda esta xente. Entón, a cultura é un dereito máis, o consumo cultural é un dereito máis. Entón, non é que eu vou a un teatro e o día que me poñen uns subtítulos ou non sei que, podo ir ver a función. Non, non, eu... Calquera día que eu vai ao teatro, que queira ir, aquelo ten que estar, non? E despois, bueno, nos propios elencos, nos propios equipos de traballo, a xente que xestiona os espazos, pois vai ter que formarse un pouco, ver cales son as necesidades, que non, hai veces que non son cousas tan complicadas, e leválas a cabo ben, porque na actualidade xa estamos vendo, non? Teatro accesible, Chévere ten feito funcións accesibles. Eu agora sei lingua de signos, o outro día fun ver un espectáculo, seina nun nivel básico, pero sei entender a diferencia, por exemplo. Estaba nun teatro mirando para uns vídeos proxectados dunha persoa asignando e o que se dicía en escena transcurría 11 segundos antes, por exemplo. Estaba escoitando isto por aquí, pero contando hasta que aquela persoa asigna marcho porque tal. Entón, é imposible, esa persoa, eu xamais lle recomendaría a alguén xordo vai ver o espectáculo, porque non te vas a enterar, porque cando mires para lá xa está pasando outra cousa. Non, unha desincronía que va contra el relato de todo. Entón, hai que ser rigurosos e respetuosos co tema. A eso me refería con el tema de las agendas, ¿no? Que si se va a hacer, pero que sea con la misma conciencia de que realmente nos importamos los unos a los otros y nos cuidamos los unos a los otros. Ya para lo otro, no. Bueno, vamos, yo creo que... yo no te voy a robar más tiempo. Tú eres de Coruña. Nací aquí, sí. Naciste aquí. Y algo vi que tenías ya desde niña. Hablabas de una terraza o de un balcón o algo. Sí. Y ya estabas ahí poniendo personajes a las macetas, las luces, las ni sé qué. Ahora llevas otra vida fuera del contexto urbano, ¿lo prefieres? Sí. ¿También estás en otro momento o ya lo preferías desde antes? Mira, recordo tamén na adolescencia saquei unha foto usando o barrio da Sagrada Familia. E de feito, aparquei ali porque miña nai vona recoller hoxe ali e baixei camiñando, non? Porque me gusta de cando en vez de vir aquí... Bueno, gústame, teño unha mestura de sensacións, non? Por un lado noto algo de opresión, paseando por estas rúas, tal... Sí, ya la última pregunta era Coruña, que yo tamén tengo para vir camiñando e tal. E teño unha foto da adolescencia, non? Pois recordo que saquei unha foto naquele edificio gris que tiña enfrente da miña ventá, unha rosa nun jarroncito, así, unha rosa. E para min aquilo simbolizaba xa a desconexión ca natureza. Claro. Sendo eu urbana, de familia urbana, é dicir, nas fins de semana todas as amigas, veciñas, me voy a la aldea, decían, me voy a la aldea, yo no tenía aldea. La vida yo, claro, a mí vienen los coruñeses y se me voy a la aldea, yo digo, yo no tengo. Yo no tengo aldea. Yo no tengo. Eu máis aldea que tal era o Parque de Santa Margarita, o sea, ese foi o meu contacto ca natureza, ese parque. Entón, pois non me digas por qué, pero eu sempre quixen vivir fora da cidade, e non o cambio por nada.
Ahora, que eu si marcho un mes a Madrid a traballar, eu non vou dicir que o paso ben, ai, que ben que te vas a Madrid, eu non digo eso, porque que me falta, o sea, cando chego aquí digo, buah, é como se me sacaran unha lousa, o sea, necesito sentir o contacto ca natureza. ¿Y lo notas? Me hablaste de Madrid, que ya es otra escala. Yo viví mucho tiempo ahí, estuve hace 3 días que tuve que hacer una gestión y dije, o cambió la ciudad o cambié yo, porque ya solo las distancias Claro. era tremendo. ¿Y lo notas también cuando vienes a Coruña? No, o sea, Menos. A Coruña, home, non é como Madrid, non? Pero quero dicir que... Te roza más bien aquellos recuerdos. Claro, o sea, para min, eu non teño un recordo maravilloso da Coruña. Eu non teño para nada idealizado este sitio onde me criei, non? E máis, creo que era un entorno bastante duro. Hostil. Eu teño recordos de xente enganchada a droga, que morreu, o sea, teño varios nomes, e ainda miña nai que me comentaba, pois atopei a non sei quen, o irmán non sei que, o sea, esa xeración miña era de xogar na rúa, eu non, que non me deixaban, pero todos os nenos xogaban na rúa, e recordo esa xente, non? Recordo que estudiei nun colexio que non tiña ningún edificio físico, o da Sagrada Familia, cando eu empecé, o sea, era unha monja da Compañía de María, la Madre Conde, que non sei como fixo, alugaba ali uns baixos, era un colexio público, pero ela promoveu ese colexio, chamábamos así, la Madre Conde, e ela, pois, non sei, alugaban baixos, e eu facía primeiro aquí, segundo aquí, terceiro ali. Miña nai e miña avoa viñan ao recreo, que era na rúa, nun descampado. Entón, era un entorno bastante duro para a infancia, non? Sí. Eu nací no 71, para que a xente se ubique, non? Despois, cando fixen o último curso da educación primaria, inaugurouse o edificio que é hoxe a Sagrada Familia. Pero, bueno, quero dicir que non foi así unha infancia, pois eso, en contacto ca natureza, ou aproveitar os fins de semana para ir a non sei onde, ou tal, non. E unha relación con la propia lengua moi desarraigada. Bueno, e ca lengua, por suposto, eu falo galego porque decidín eu falar galego, o sea... Tú eres de esa generación que decidió. Vamos a cerrar con eso. E entonces, bueno, todo o camiño que baixei por aquí, escoitei falar a un tipo en galego que estaba traballando de albañil nun piso, estaba botando un pitillo no portal. O resto, non o sei. Yo tú me vas a tener que disculpar que hable así, a veces hablo con algún coruñés, no voy a decir gallego, coruñés, dice, ¿qué dice? Y digo, hay que ponerme subtítulos, entonces un poco la defensa a mi cubano, al español migrante, que también... Sí, precioso. Claro, entonces yo lo quiero sacar a pasear, tengo mi resistencia lingüística, además de que no me deja de pasar después de 14 años aquí, que se preguntan los unos a los otros, ¿qué dice? Digo, no puede ser. O sea, no te estoy hablando en otro idioma. Eu creo que tamén aquí o que hai é unha... hai pouco interese, o sea, creo que nós vivimos aquí en Galicia nunha sociedade que ten pouco interese en aprender, en empaparse, en, non, como somos moi, isto é así, eu falo así, e que estás dicindo que non te entiendo, non? Hai ese pouco sentido de apertura, de tal, non? Sí, creo que por aí somos pouco permeables por aquí. Entón, o sea, é como se eu me vou a Andalucía, é que a min, comentámoslo moitas veces, non? Porque nos andamos moito por aí, pois ese choque cultural, por un lado, non? Para ver onde está o sentido do humor, onde non, e despois adaptarse auditivamente tamén, non? Porque, claro, e isto é algo precioso, non? Que pasa es que non te entiendes e que despois... ¿Dónde compraste esta? En el Corte Inglés, de ti. ¡Ay, qué buen padrón! ¡Que hay marcas como yo! Tengo trajes de Isabel, he vestido de Coco Chanel, complemento ya multiple. Como dentro la gente, de aquí para ahora no me oye. En pagos sociales, he vivido como un mar, nada de preferentes, como falta la gente. Y así consigo evitar los tribunales. Señor, me está activo en el trance. ¡Ay, qué lista! Vamos a
facturan trazas a cachón. Así continuamos co saqueo, e que siga o mamón.